a suliñar que unha das parroquias, por exemplo, da Estrada, con máis talleres, neste caso con industrias dedicadas á carpintería e á tornería, non terá un polígono sectorial dedicado ao moble, ou, en definitiva, non terá unha opción de ter un polígono industrial, entre outras cousas, porque os talleres están no medio das vivendas e, polo tanto, non están agrupados en unha zona concreta, así que Verres non terán ese polígono. No, porque ademais no caso de Verres hai varias naves, pero están mezcladas cas vivendas, é dicir, non hai naves concentradas en unha única ubicación, están distintos talleres prácticamente de carácter artesanal dispostos pois ao longo da parroquia, mezclados con un uso totalmente residencial. Entón é un tratamento totalmente distinto. O que se trata, o sea, por parte a lei o que trata é de que se tenda unha reubicación ordenada, que se puderan reubicar e concentrarse pois en unha delimitación, en unha ubicación única. No noso concello, por a situación que temos arrastrada de 31 anos sin plan xeral, pois sabemos que as naves se foron colocando pois donde boamente puderon, non? Entón, hai que tratar de regularizar esta situación, de legalizala, pero, dende logo, con uns criterios de racionalidade, non donde hai unha nave se pode asentar un polígono, entre outras cousas, aínda que para non sería o desexable, porque non iba a ser admitido de ningunha maneira por a Consellería. Sobre este tema se é moi clara a orde, que di que non se achega ningún diagnóstico nin se xustifica o porqué desos asentamentos, que é necesario para fixar uns asentamentos xustificalos. Iso é o que se trata de facer co estudo que se acompaña.